Co verán xa avanzado, a campaña de instalación de piscinas chega ao seu remate. A demanda mantense alta, especialmente na costa, onde as empresas do sector aseguran que traballan durante todo o ano para ter listas as piscinas antes da chegada do bo tempo. Aínda que a maioría das persoas asocian a construción das piscinas cos meses de calor, o traballo comeza moito antes. As empresas do sector aproveitan o inverno para executar a estrutura e deixar todo preparado para rematar a instalación na primavera, de xeito que estea lista para San Xoán. Sí, nosotros empezamos en septiembre a construir vasos de piscinas e depois empezamos a rematar na primavera, cando ven o bo tempo, empezamos a rematar piscinas para telas listas para San Xoán. Unha vez chegada a solicitude dun cliente, o proceso doita comezar cun orzamento e unha visita ao terreo. Cando me chaman, facemos un presupuesto, mandamos un presupuesto, e se o cliente está de acordo co presupuesto, me acerco a ver o sitio, ou eu un compañero meu, nada, empezamos cando queira o cliente. A partir dese momento, a construción dunha piscina pode completarse nun prazo aproximado ás 2 semanas, aínda que as condicións meteorolóxicas poden alongar os tempos. En principio, levanos 15 días toda completa, más ou menos. Pero sí que é verdad que nos empezamos da estrutura do inverno, como non podemos rematar piscinas, ao final alargas un poquinho máis a construción da piscina. Pero sí que podes rematar toda a roda da piscina, ir metendo césped, ir preparando todo para despois, cando chegue San Juan, ter o mínimo que facer. As piscinas de obra máis demandadas sitúanse alrededor dos 20.000 euros, aínda que o prezo varía segundo as dimensións e os acabados. E no que respecta ao modelo, o que máis solicitan os clientes continúa sendo o de 8x4 metros. Sempre me piden unha 8x4, sí que é verdade que cando me piden un 8x4, nós como é de obra, variamos un poquinho as medidas para que lle quede un poquito máis bonita. Igual le damos un poquinho máis de largo, un poquinho máis de estreito, e quede máis bonita, porque sabes que leva bancos, levan playas, levan cousas que ocupan espacio ao largo, non ao ancho. Pero non só se teñen en conta as dimensións, cada vez se incorporan máis elementos de confort e deseño, como iluminación LED, bancos ou zonas de praia. Ahora estamos metendo, por exemplo, o neón, que leva uns neóns ao largo, antiguamente levaban eses focos, que tamén nos metemos, que tamén son bonitos, para de luz, que metemos neón. Vanse modernizando, os skimmers son máis pequeniños, para que vaya agua arriba de todo, que quede o máximo posible arriba de todo, para que quede máis bonita. Bancos, playas, o tema da escaleira, dá moita importancia ao tema da escaleira de praia, sempre que disfrutas máis a piscina sentado. A maior parte da actividade concéntrase na franxa costeira, especialmente nas comarcas do Barbanza, onde a demanda segue medrando. A empresa construe alrededor de 20 piscinas ao ano, ademais de realizar reformas e labores de mantemento. Nós traballamos da zona do Barbanza na zona da costa, prácticamente, desde Fisterra, normalmente desde Fisterra hasta o Grove, por aí, traballamos prácticamente todas, o 90% son da costa, como se ves, ao lado da playa, sempre. Nos metemos un poquinho en Santiago, incluso algunha Ourense, en Lugo, pero moi pouquiñas, donde máis nos traballamos é a nosa zona. A campaña deste verán entra xa na súa recta final, pero o sector non se detén. Mentre rematan as últimas instalacións desta tempada, as empresas comezan xa a preparar as piscinas que se estrearán o próximo verán.